Ola, que tal? Imos facer outra videoclase de música. Que vos parece? Ben, pois, primeiro, vamos a tratar as clases de voces humanas que hai, vale? Vamos falar da voz. A voz é un instrumento que todos levamos con nós, pero tamén as temos que saber clasificar. Teño aquí unha clasificación das voces. As voces pódense clasificar segundo dous elementos dos que estudamos como elementos do son, que son o timbre e a súa altura. Polo timbre, sabemos diferenciar unhas voces de outras, de acordo? Como tamén sabíamos diferenciar os instrumentos, dependendo da fonte que as produce. Cada persona ten o seu aparato fonador dunha maneira determinada. Entón, según a súa amplitude, a maneira de articular a voz, ten un timbre diferente. Ben, a altura, que é o elemento que nos facía distinguir un son grave dun son agudo, lembrades? Bueno, segundo a altura podemos distinguir voces masculinas, femeninas e brancas. As brancas son as voces de nenos e nenas, vale? Entón, as máis agudas das masculinas, o tenor. Das femeninas, soprano. Das voces brancas, tamén soprano. As medias masculinas, barítono. Femeninas, mezzo-soprano. E non hai distinguidas as voces medias de nenos. Solamente hai a aguda e máis a máis grave. E das graves temos masculinas o baixo, femeninas contralto e tamén en voces brancas de neno e nena contralto. De acordo? Ben, entón, repasamos. Voces masculinas, tenor, barítono, baixo. Voces femininas, soprano, mezzo-soprano e contralto. E as voces que son brancas, de nenos e nenas, temos a soprano e contralto. De acordo? Ben, as voces podémolas agrupar dependendo se están en tríos, en dúos, en cuartetos, etc. Vale? Dúos serían 2 voces, tríos 3 voces, cuartetos 4 voces e así sucesivamente. Despois hai conxuntos de moitas voces que teñen todas as que lle chamamos cordas, é dicir, todos os tipos de voces, e son, normalmente, agrupámolas en coros. Tamén se chaman orfeóns, tamén se chaman polifónicas, pero bueno, nós vamos a chamar coros. Os coros están formados por un número moi amplo de voces agrupadas según as súas alturas, e poden ser iguais, se son coros son masculinos ou femininos solo, de acordo? Mistos, que cando xuntamos voces masculinas e femininas, e tamén hai os coros de nenos, que habitualmente chamanse escolanías. De acordo? Ben, pois xa sabemos a clasificación das voces humanas. Agora, con respecto tamén ao que son as voces, vamos a falar un pouquiño do que é a zarzuela. Ben, a zarzuela é un xénero musical que combina música instrumental, que combina canción lírica, e que combina tamén, a veces, diálogos entre os personaxes, porque é unha forma teatral de representar tamén a música. Hai 3 séculos, no século XVIII, fíxose moi famosa un xénero literario, un xénero musical, perdón, xénero musical que era a ópera, vale? A ópera era unha composición musical que se representaba teatralmente en grandes escenarios e estaba, pois eso, había canción e había orquestra, de acordo? Pero eran espectáculos que eran reducidos para un número, quero dicir, eran para un número moi reducido de persoas, moi pouca xente tiña acceso, os reis, os condes, os duques, xente da nobreza sobre todo, que eran os que tiñan máis acceso, porque
eran espectáculos que había que pagar, eran caros, nos grandes teatros, e o povo normalmente pois, non tiña acceso a este tipo de espectáculos. Entón, o resto dos cidadáns decatáronse pois, que esos espectáculos que se celebraban nos grandes teatros eran interesantes e decidiron imitalos, pero dun xeito máis divertido, máis cómico. Así naceu a ópera bufa en Italia, a opereta en Francia, e aquí en España naceu a zarzuela. Ben, este xénero musical, como vos decía antes, combina, a zarzuela combina a canción lírica, a música instrumental e tamén diálogos entre os personaxes. Normalmente eran de carácter cómico, para que a xente do pobo o pasara ben, e solíanse representar, adoitábanse representar en corrales de comedias, donde pois, a xente moitas veces hasta estaba de pé para presencialos, vale? Ben, cando os nobres, esta xente que iba aos grandes teatros, se decatou que eran moi divertidas estas pezas que se representaban nos corrales de teatro, pois dixeron, pero por que non vamos nós ter a oportunidade de, a parte da ópera, ese grande xénero, pois disfrutar destas pezas tamén operísticas, pero máis asequibles e que son super divertidas, que o povo pasa moi ben con el. Ben, pois que fixeron? Decidiron contratar a estes artistas que cantaban este tipo de operetas, decidiron contratalos pois para os seus pazos que tiñan, pois, sobre todo polos veráns, non? Que se xuntaban nos seus pazos nos exteriores, nos arrabales das cidades, para pasar as festas, os veráns e todo eso, e as vacacións, e decidiron contratalos. Non necesitaban nin moito escenario, nin moito atrezo, nin prácticamente moi pouquiña cousa, polo tanto, pois eran fáciles de levar dun lugar a outro. Entón, que fixeron? Pois moi ben, nestes palacios que tiñan, nestes pazos que tiñan nas aforas das cidades, empezaron a representarse este tipo de obras que eran como óperas, pero moito máis asequibles, moito máis divertidas, e con diálogos polo medio, e a xente pasaba de maravilla, e ríase. Ben, pois en Madrid pasou unha cousa. En Madrid pasou que, por contarvos unha anécdota, e así tamén sabedes de onde saiu a palabra zarzuela, en Madrid pasou que ás aforas de Madrid había un palacio, un pazo no que os reis pasaban as súas vacacións, normalmente de verán. Todo o resto do ano estaba, pois, sen cuidar, cheo de silvas, que se chaman en castelán zarzas, cheo de silvas, todo descuidado. Solamente os xardineiros o cuidaban pois nas épocas nas que viña a xente a pasar as vacacións, evidentemente. E chamábanlle, por eso, porque estaba todo cheo de silvas, de zarzas, pois o Pazo da Zarzuela. Vale? Ese nome, que aínda hoxe existe, o Pazo da Zarzuela, e é moi importante, só que agora xa está dentro de Madrid, da cidade, pero ese Pazo da Zarzuela foi un dos primeiros que albergou este tipo de espectáculos. Polo tanto, eses espectáculos tan divertidos acabaron chamándose zarzuelas, porque se representaban no Pozo da Zarzuela. Gustouvos a anécdota? Ben, pois agora xa sabedes de onde saiu o nome da zarzuela. Vale? Podedes buscar en YouTube diversas pezas de zarzuelas. Hai moitas e moi famosas, e podedes escoitalas. Tedes o link na descripción, vale? Nela hai unha selección de pezas, das máis destacadas, dunha morea de zarzuelas de compositores moi importantes. De acordo? Animádevos a escoitar algunha. E agora vou facervos unha suxestión. Veredes, lembrades as exposicións de instrumentos que facemos cada ano no patio da aula de música,
e que o fan habitualmente os nenos e nenas que van en sexto curso, fan unha exposición con instrumentos que eles elaboran con material de refugallo. De acordo? Mirad estas fotos. A que lembrades estas exposicións? Verdade que sí? Ui, e que a veces poñemos así un cordonciño para que non se estropeen os instrumentos e non teñamos todos acceso a eles, porque os máis pequeniños gustalles moito tocalos, verdade que sí? Claro, pero, bueno, podense deteriorar porque, bueno, están feitos así, delicadamente, e, bueno, é máis para miralos, quizás, que para andar manipulándoos. De acordo? Entón, estas exposicións que facemos todos os anos en sexto, eu quería adiantalo este ano, o traballo. Porque, a ver, para o ano que ven, vos, que estades agora en quinto, para o ano que ven en sexto vamos ter que adiar un pouco os contidos que tiñamos da terceira evaluación, imos ter que pues, estar un pouquinho máis apurados de traballo, non? Entón, este traballiño, que é moi bonito, podíamoslo adiantar para este ano. Entón, de aquí até finais de curso, e incluso polo verán, se algún ten agora a oportunidade de facelo, podíades facer uns instrumentos como estes da exposición que acabamos de ver. De acordo? En vez de facelo sexto, pois facémolo en quinto. E gardádelos ben gardadiños, porque a comezos do curso que ven, facemos a exposición xa dos instrumentos. De acordo? Daquela ides en sexto e empezamos o curso cunha exposición de instrumentos que vos fixestes. De acordo? Ben, a verdade é que parte deste traballo é cousa vosa. É dicir, o traballo consiste en que vos construades con material de refugallo aproveitado, envases, calquer tipo de cartón, plástico, o que teñades pola casa, algunhas cousas de cociña, culleres, coadores, o que sexa. Facer uns instrumentos musicais. Pero eu non vos vou dicir como se fan, porque neso consiste o traballo. Tedes que vos buscarvos a vida. Explícome. Hai un montón de instrumentos musicais feitos en internet, vale? Ides a un tutorial, poñedes instrumentos musicais feitos con material de refugallo e aparecen un montón de instrumentos e como se fan. Entón, ese é o vosso traballo, buscar. Cada un de vos fai un par de instrumentos, de acordo? E eses instrumentos, algunhas veces, pois, para facelos necesitades axuda dos papás, das mamás, non importa. Porque non se trata de que fagades vos solos, sino que involucrades a familia, que vos axuden a facelo, que hai que cortar un metal e que non podedes facelo vos, fano os papás, as mamás, os avós, que sexa. De acordo? Entón, facemos uns instrumentos, cada un de vos facedes 2 instrumentos, de acordo? E despois, eses instrumentos, ímolos poñer nunha exposición a principios de curso, perdón, en vez de a final, como eran outros anos. De acordo? Ben, pois entón, buscadeo, buscades o material, poñedesvos mans á obra, e gardádelo ben gardadiño para comezos de curso e empezar con moi bo pé as clases de música. A que vos apetece? A que é unha actividade bonita? Veña, pois, por hoxe, xa non vos vou mandar nada máis. Un biquiño moi grande, pero moi grande, e moito ánimo, vale? ¡Mua!